permítame que lea con gran satisfacción unha declaración institucional en apoio do manifesto da plataforma Dereito ao Tren, e que di: a estación da Gudiña, Porta de Galicia, dá servicio de tren ao territorio do Oriente de Ourense, que inclúe as comarcas da Limia, Terra de Tribes, Valdeorras, Verín e Viana, e facilita a comunicación co norte de Portugal. Os horarios disponibles na devandita estación ata o pasado 9 de xuño de 2025 permitían desplazarse para acudir a unha consulta médica, para realizar xestións administrativas e para diferentes casos de uso relacionados co emprego, a educación, o turismo rural, o desenvolvemento local, o emprendemento, a conciliación familiar e o longo etcétera. En definitiva, tratábase duns horarios que posibilitaban á poboación exercer o seu dereito de mobilidade e acceso aos servicios. O 9 de xuño, Renfe oficializou uns novos horarios que eliminou 16 trens, do que ata entón tiñan parada na Gudiña. Os cambios introducidos por Renfe quitáronos ese dereito á mobilidade e poñen en grave risco a igualdade de oportunidades no noso territorio. Agora emprendemos unha mobilización para defender o noso dereito á mobilidade, á igualdade de oportunidades e o acceso ás infraestructuras que transforman o noso territorio e das que outros, pero non nós, poden gozar. Queremos ver pasar o tren, que pare e que sexa útil. O noso medio rural debe ter as mesmas oportunidades co resto dos territorios. A desaparición dos horarios útiles de tren pon en risco tamén a continuidade da propia estación. Os horarios inútiles farán que se utilice menos e, por tanto, darán pé á reducción posterior dos servicios e, finalmente, ao peche da estación. Para permitir a conexión do AVE coas comarcas veciñais de Valdeorras e Verín, establecéronse autobuses de ligazón entre os concellos e a estación. Eses horarios de transporte por estrada permitiron manter conectadas as comarcas. Con todo, agora están tamén en risco de desaparición. Por todo iso, solicitamos a todas as administracións involucradas, tanto provinciais como autonómicas como estatais, que nos permitan á ciudadanía accedermos a un dereito fundamental como é o transporte e que nos permita acceso aos servicios sen discriminación territorial. A nosa reivindicación é que a estación Gudiña, Porta de Galicia, conte con horarios útiles para as necesidades que ten a poboación neste territorio en igualdade de condicións con outros territorios e estacións de orixe. Por iso pedimos: 1. A adaptación dos horarios ás necesidades da poboación. 2. Restablecemento das frecuencias eliminadas. 3. Apostar por un servicio público ferroviario e útil. Que así sexa. Gracias. E remata aquí o pleno. Moitas gracias. Moi bo día.